Onde moitos cospen, lama fan. Nunca choveu que non escampara. Pascua, iso é unha ilha do Pacífico, non? Si, mais nous sommes ici pour parler de l'Irlande. Home is where the heart is, and my heart is with you. A Ilha dos Treos. Oh, a terra dos violins. Salvou as vidas nas suas costas, o autor de Amazing Grace. Amazing Grace. Ali ten a súa sede europea, Google. En serio? E mira tipo longe, Caseman era irlandés. Pero vimos de facer jacaneira. Como lles íamos vender un espectáculo tan serio? Eso da Pascua, eso de espectáculo da Pascua. Queiras que non, estamos aquí no Neira Vilas, así que pensemos como neiralegos. A golpe de timbre andan neiralegos, cargados coas mochilas e moito desasosego. Cando San Valentín sopra galernas na ría Perillá, cambia ameixas por chícharos e mazás. Siempre hay un libro abierto para todos los ojos, la naturaleza. A personalidade de Pepe Neira tedes que telo en conta a hora de aprendizaje a ecuación. Na fórmula, igual non che quedaba mal algo de arsénico, aínda que só sexa por compaixón. Non crees? Todos os organismos precisan do arsénico, pero incluso en baixa dose pode ser letal. É o rei dos velenos pola súa potencia e é o veneno dos reis pola súa discreción. Profe, leches os últimos informes sobre a bizarra digital? Din que se transmisionas moito, pode ser consumido polas radiacións. E contigo acaban pronto, non si? Isto, un pouco de lume para fundir o cobre e xa está. O cobre é un moi bo conductor eléctrico. Aparece na meirande parte das aleacións debido á súa resistencia á corrosión. É o cátodo da pila de Ariel. Isto non se ve moi claro, non, profe? A ver, lenta, máis por menos dá sempre menos. Mira que cho teño dito, Pobre. Un trevo de 4 follas, que dá sorte. Tanto me dá como tanto me ten. Bueno, pois isto xa está. Non hai Deus que o entenda, así que a medalla Fields asegurada. Os neiralegos estamos noutra onda. Queredes cara? É que, mira, decime, ti que tes para un neiralego? Bueno, tenemos zumo de frutilla, tenemos sándwiches de jamón y queso, tenemos empanadillas, un bizcochito de avellana que está muy bueno, y bueno, si no te pongo un cafecito, un zumo de naranja.